Pois moi boa tarde a todos e a todas. Inízase a sesión ordinaria do Concello Pleno do día 30 de xaneiro do ano 26 para tratar os seguintes asuntos incluídos na orde do día. Primeiro, aprobación das actas das sesións anteriores, ordinaria do 28 do 11 do 25 e extraordinaria do 22 do 12 do 25 e 9 do 1 do 26. Alguna cuestión? Quedan aprobadas. Pasamos logo ao punto número 2, ditame, expediente 2410/2025, resolución das alegacións e aprobación definitiva do orzamento 2026. Ten a palabra o señor secretario para dar lectura ao ditamen da Comisión Informativa de Facenda, Patrimonio e Persoal do día 27 de xaneiro do ano 26. Cando queira, moitas gracias. Ben, boa tarde, moitas gracias, señor alcalde. Damos conta da parte resolutiva deste ditame que di do seguinte modo. Por todo anterior, a alcaldía propón ao pleno da corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, resolución de reclamacións, desestimar as reclamacións formuladas por FAC Uso Galicia contra o presuposto xeral do Concello de Ortigueira para o exercicio 2026, incluindo o cadro de persoal e bases de execución, por non concorrer a causa legal de estimación conforme ao artigo 172 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, segundo resulta do expediente e do informe da intervención municipal. Segundo, aprobar definitivamente o presuposto xeral do Concello de Ortigueira para o exercicio 2026 xunto co cadro de persoal e as bases de execución e demais documentación nos mesmos termos da aprobación inicial. Terceiro, dispoñer a publicación do acordo de aprobación definitiva do resumo por capítulos do presuposto no Boletín Oficial da Provincia, así como do cadro de persoal nos termos legalmente previstos. O presuposto entrará en vigor no exercicio 2026 unha vez publicado o acordo de aprobación definitiva no Boletín Oficial da Provincia nos termos do artigo 169 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. Cuarto, notificar este acordo á entidade reclamante e dar traslado aos servizos municipais competentes para os efectos oportunos. A Comisión Informativa de Facenda, Patrimonio Persoal, por 6 votos a favor dos concelleiros dos grupos municipais do Partido Popular, PSDG, PSOE, a concelleira señora Rego Martínez do Grupo Mixto e unha abstención do concelleiro do Grupo Municipal Primeiro Ortigueira, acordou ditaminar favorablemente a devandita proposta e propoñer ao pleno a súa aprobación nos seus propios termos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra a señora Rego. Do presuposto pasado 22 de decembro publicouse no Boletín Oficial da Provincia o 26 do 12 e o pasado 20 de xaneiro do 2026 ás 29 horas o último día o sindicato Facuso presenta as alegacións que figuran no expediente do presuposto. As alegacións contestadas e desestimadas polo interventor, que aproveito para agradecer personalmente que estando de vacacións interrompeunas para facer este informe e así que o presuposto entrara en vigor o máis rápido posible. As alegacións presentadas están o suficientemente xustificadas e motivadas a súa desestimación. Por lo tanto, non teño máis nada que decir. Moitas gracias, señora Rego. Ten a palabra o señor Xal. Moitas grazas e boa tarde a todas e a todos. Creo que sobre o orzamento xa se falou e debateu o suficiente tanto nas comisións como no pleno. Entendemos as alegacións presentadas por este sindicato e non entendemos tanto as respostas que sempre rexeitan todas. Habrá que asumilas e pouco máis. Sí que nos gustaría dicir que estas alegacións, en que sexan o último día, entraron o día 20 por rexistro, puidose convocar igualmente a Comisión Económica para o vendres pasado, na que tamén tínhamos unha comisión ordinaria sobre asuntos xerais. Entón sí que nos estrana bastante que tardasen ou que celebrasen unha extraordinaria, ademais convocando de un día para outro ás 9 da mañá e chegando a aviso ás 4 da tarde. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xal. Ten a palabra a señora Franco.
Perdón. Antes lle pulsábamos aquí. Vale. Ben, pois, moitas grazas. Boa tarde a todos. Ben, nós advertimos cando aprobaron inicialmente este orzamento que se ian a presentar alegacións ao mesmo. Ben, porque aprobaron un orzamento, como dixemos a daquela, froito dun acordo totalmente opaco, do que non quixeron, nin daquela, nin ata agora, dar ningún tipo de explicación e que fixeron de costas non só ao resto de partidos políticos, senón tamén de costas aos veciños e a xente afectada por este orzamento. Esta xente afectada, o persoal do Concello, entre eles, é a que presenta as alegacións. Así, destas maneiras son como fan vostedes as cousas, e aquí incluyo, neste caso, tanto ao Partido Popular, ao Partido Socialista e a señora Rego. Fan as cousas así, mirando únicamente polos seus propios intereses e sen ter en conta a quen afecte as súas decisións. O que vostedes daquela, cando estaban na oposición, lles chamaban e definían como un trágala. Eu aquí non estou falando de legalidade, eu estou plenamente convencida de que o informe do interventor é completamente válido e que as alegacións posiblemente non poida supoñer a invalidez do orzamento. Pero o que ven a amosar esta alegación é a falta de compromiso político deste goberno con todo o mundo, incluído o propio persoal do Concello. Fíxense que isto é xusto o contrario do que decían cando estaban na oposición. Nos vamos a manter na posición que tomamos no anterior pleno. Seguimos pensando que é un mal orzamento, que non resolve os problemas deste Concello, que non é o orzamento que necesitamos para revertir a situación na que nos atopamos, e o peor de todo, que xa o dixemos tamén na presentación inicial, é que reduce as partidas adicadas a servicios sociais, que era, lle recordo, señor Calvín, a súa especialidade. A súa bandeira na oposición e agora se convirte na gran olvidada deste goberno, en este caso tamén do Grupo Socialista. Por a nosa parte, como decía, seremos consecuentes co noso voto inicial e votaremos en contra da aprobación definitiva deste orzamento. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Penedaz Muras. Boa tarde a todos e a todas as persoas que nos están escoitando. Bueno, nos mantemos a nosa postura da aprobación deste presuposto porque, así como a señora Franco di que é un mal orzamento, nosotros decimos que é un bon orzamento. E decimos que é un bon orzamento porque é un orzamento que supón 1,5 millón máis, ou máis de 1,5 millón máis, para o Concello de Ortigueira, cousa que nunca tal vimos. E non vamos a deixar pasar a oportunidade de aprobar este orzamento simplemente por estar en oposición, como está vostede, e simplemente por decir vamos a bloquear o goberno actual para que as cousas non saian adiante. Porque se non salen adiante as cousas, vámoslo pasar mal todos. E non vai a pasar só o goberno vai pasar as súas consecuencias, igual que pasei eu cando estaba no goberno. Pero que non vai pasar mal, de verdad, é os veciños e veciñas do Concello de Ortigueira que deixan pasar un ano sin que se faigan as cousas que les merecen, como pasaron nos 6 anos anteriores, ou polo menos nos meus últimos 6 anos de goberno. Entón, eu eso, como sei o que é, non vou permitir. E iso de que a mí me fixeron e eu tamén non teño que facer, tampouco me vale, porque ao final, nosotros estamos aquí para servir e para dar un servicio ás persoas que nos deron a súa confianza para que o representemos en este Concello. Entón, eu, pola miña parte, vou axudar a que as cousas se faigan e que os veciños, que cada un vai tendo a súa idade, que poidan ver as cousas feitas. Por outro lado, quero dicir que os acordos, e volvo a repetir outra vez, señora Franco, e dirixo-me a usted, e sí que estou falando con vostede, que os acordos do Partido Socialista co goberno son, como lle digo, acordos do Partido Socialista, do Grupo Municipal do PSOE de Ortigueira, co goberno municipal. Cousa que vostede non ten nada que ver, absolutamente nada que ver. Non hai ningún tipo de acordo opaco entre o Grupo Municipal do Partido Socialista e o Goberno. É simplemente un acordo ao que chegamos e ao que vostede chegou tarde. E ao que vostede se enfadou consigo mesma por non haber dadose conta de facer este tipo de acordo. Ou que non sabe. Iso tamén é outra, non? Tamén pode ser. Pero aquí non hai ningún tipo de acordo opaco.
nos periódicos, entre eles a Voz de Ortigueira, que a conoce vostede perfectamente, ou coñecía, escribeuse en que constaba ese acordo e cales son os puntos que acordamos, en parte as parroquias que iban a ser beneficiadas, que acordos íbamos a facer en cada parroquia cos veciños e moitas máis cousas que podemos facer cos máis de 3 millóns de euros que nosotros acordamos. É un acordo noso, vostede aí non ten nada que ver. E como lle dixen, na Diputación, na Xunta, en moitos sitios hai acordos entre diferentes grupos políticos e naide se dá conta, uns a outros non dan conta do que acordan, simplemente tratan o que teñen que tratar e despois votan pois a favor, en contra ou abstención. Cousa que a usted eso non lle ten que ofender e moito menos importar. Despois tamén di que hai xente afectada polas alegacións que se presentaron ao presuposto. Bueno, eu creo que as alegacións, polo que lín, son alegacións en canto a persoal. Eu non sei se vostede no noso acordo veu en algún momento algún trato con respecto ao persoal. Nosotros son obras e servicios para Ortigueira e as demás parroquias do Concello. En canto ao persoal, nosotros non tratamos nada, simplemente demos o voto a favor para que o presuposto se aprobara, nada máis. E voulle dicir outra cousa. Ortigueira non é a gran olvidada do Grupo Municipal do Partido Socialista. En todo caso, será a gran olvidada do seu partido por non saber negociar. Ese é o que lle quero decir. E si me dirixo a vostede. Se de outra vez tiña dúda, desta vez sí que yo digo. Moitas gracias, señor alcalde. Moitas gracias, señor Penabas Muras. Ten a palabra, señor Cartelli. Gracias. Todos sabemos, el asunto se trata de las reclamaciones presentadas por FAC Uso durante la exposición pública a los presupuestos del Ayuntamiento de Ortigueira para el ejercicio 26. Y después de presentar los antecedentes, los informes jurídicos, sobre todo el que se refiere al artículo 170.2, ¿verdad? Y las consideraciones, y teniendo en cuenta el expediente de las reclamaciones y el informe técnico emitido por la intervención, se concluye desestimar dicha reclamación. Por todo ello, se realiza una propuesta por parte de la Alcaldía al Pleno. Primero, resolución de las reclamaciones formuladas por la FAC Uso. Para ello, ver el expediente de intervención donde se desestima una por una las alegaciones, todo ello con base jurídica. Segundo, aprobación definitiva de los presupuestos. Tercero, dar publicidad y entrada en vigor. Y cuarto, dar notificaciones y tramitación ulterior tanto al reclamante como a los servicios municipales competentes. Gracias. Muchas gracias, señora Cartelli. Para rematar, bueno, como xa se comentou na comisión, tramitado o procedimento regulamentario para a aprobación do orzamento do exercicio 26, cabe dicir que, aprobado inicialmente no pleno o 22 do 12 do ano 25, exposición pública por un plazo de 15 días hábiles dende a publicación do anuncio no BOP da Coruña do día 26 do 12 do 25, o día 20 do 1 do 26, FAC Uso presenta un escrito de alegacións. O día 25 do 1 do 26, o interventor municipal emite o correspondente informe. Ademais, penso que o interventor na comisión xa explicou este informe detenidamente. E, por tanto, a proposta da Alcaldía e o ditamen da Comisión de Facenda está en consonancia, como non pode ser de outra maneira, co informe do señor interventor, é dicir, desestimar as alegacións presentadas ao orzamento do exercicio 26 por uso e aprobar definitivamente o orzamento do exercicio 26 xunto co cadro de persoas e as bases de execución e publicar o correspondente anuncio no BOP para... Non teño máis que dicir que agradecer tanto ao Partido Socialista polo voto favorable a este presuposto como ao Bloque Nacionalista Galego que se abstivo. Entendo que será un presuposto bon para o Concello de Ortigueira e que espero e desexo que entre en vigor o antes posible, e iso será bon para os veciños e as veciñas de Ortigueira. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Pois moitas gracias. Pasamos logo ao ditame no punto número 3, expediente 2442/2025
Participación no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único pos ano 26. Ten a palabra o señor secretario para dar lectura ao ditamen da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 23 do 1 do 26. Cando queira, señor secretario. Moitas gracias, señor alcalde. Damos conta da parte resolutiva deste ditame que di así: tendo en conta o establecido nas bases que regulan o POS máis 2026 e de conformidade coas mesmas, propón 46 euros e un total de investimentos en 2026 de 561.989,42 e unha achega provincial dos investimentos financeiramente sostibles do ano 25 de 519.763,58. En resumo, un total de 1.161.141,42 euros. Segundo, aprobar o Plan Complementario do ano 2026, no que se incluen os investimentos financeiramente sostibles que a continuación se indican para os efectos de solicitar a súa inclusión no post-2026, indicando a relación na táboa que consta no ditame a cal me remito. Terceiro, declarar que o Concello ten a disponibilidade municipal dos terreos para execución dos investimentos que se relacionan nas táboas anteriores e que solicitou as concesións e autorizacións que legalmente resultan necesarias. Cuarto, declarar que os investimentos que se solicita incluir neste plan único relativos ao ciclo da auga non se atopan entre as obrigas a realizar pola empresa xestora da auga no Concello e remitir copia do prego que regula a concesión á Diputación para os efectos de justificar o cumprimento desta condición. Sexto, solicitar a Diputación Provincial da Coruña a delegación neste Concello da contratación e execución das obras incluídas no plan, que se entenderá aceptada se se produce efectivamente. Sétimo, declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ningunha subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan. E no caso de que existan axudas ou subvencións concorrentes, achegarase o detalle de cada unha delas, acreditándose que a súa suma total non supera o 100% do importe. Oitavo, autoriza a Deputación Provincial a obter as certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria e da Tesorería da Seguridade Social, nas que se acredite que o Concello está corrente nas súas obrigas. Noveno, facultar expresamente a alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión. E decídese que 70.388,42 vayan dedicado ao gasto corrente do Servicio Municipal de Alumado Público como figura na documentación. O resto, 1.081.753, vai destinado a obras que serían renovación da rede de abastecemento e mellora da seguridade vial no entorno AC 862 despasante e a reparación de mantenimento plan complementario por importe de 301.790,41 que se dedicará á renovación da praza de acceso ao Centro Social de Ortigueira, ao pavimento Rúa Nova en Espasante, á mellora da rede de abastecemento no Picón, a reforma da planta semisótano no local social de San Adrián e a reforma do local destinado ao Centro de Xuventude sito na Plaza dos Anxos. Non teño máis nada que dicir. Moitas gracias, señor Rego. Ten a palabra o señor Xal. Grazas, señor alcalde. Bueno, pois que no POS aparecen actuacións en Espasante vinculadas ao abastecemento e ao saneamento non é unha novidade e tampouco é unha casualidade. É a resposta, aínda que moi parcial, a un problema que desde o BNG levamos poñendo en riba da mesa desde que entrou nesta corporación no ano 2023. Falamos dunhas infraestructuras básicas, de redes vellas e dun saneamento que leva anos dando problemas á veciñanza de Espasante, ata tal punto de que tíamos que facer sabedor o concelleiro de obras dunha situación que chegou a recoñecer públicamente e dúas veces aquí no pleno municipal que descoñecía completamente. Despois tamén de que no mandato anterior, estando el presente tamén neste pleno, a Asociación Vecinal de Espasante presentase un escrito solicitando a renovación e a repotenciación das augas, de que chegase ese abastecemento e os saneamentos á parroquia de Espasante. Polo tanto, desde o BNG
Valoramos positivamente que por fin se actúe en Espasante, despois de tantos anos de queixas e de tantos anos que o propuxemos aquí nos plenos. Pero tamén dicimos que queda curto. O saneamento segue sendo unha asignatura pendente neste Concello. Hai outras parroquias que tamén o necesitan e que o solicitan, e o POS debería servir tamén para corrixir estas carencias estruturais. E lembrámosles que desde a Xunta de Galiza, noutros concellos, tamén aportan nos orzamentos nacionais pois partidas para que diferentes concellos melloren os seus saneamentos e abastecementos. Entón, tamén nos gustaría que vostedes, como partido gobernante do noso país, tamén falen cos seus compañeiros de partido e que fagan inversións no Concello de Ortigueira para mellorar os saneamentos e os abastecementos do noso Concello e que favoreza a todas as parroquias do noso Concello. E rematamos cunha pregunta necesaria, porque, visto como van as obras do POS 2025 e tamén o POS social do ano 2025, que sempre chegan tarde, vimos tamén que hai un documento de parte da Deputación da Coruña que, por motivo de que moitos concellos da provincia non fixeron os trámites oportunos a tempo, fixeron unha prórroga. Entón, gustaríanos saber como están todas esas obras que trouxeron o ano pasado no 2025. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xal. Ten a palabra a señora Franco. Ben, nosotros evidentemente podemos estar máis ou menos de acordo cos proxectos, coa reparación das pistas, co arranxo do abastecemento de augas en Espasante, pero o problema do POS sigue sendo o mismo dende hai moitos anos. Este problema é que tampouco vostedes, xa non o facía o anterior goberno, pero que tampouco vostedes son capaces de facer as obras en tempo e forma. Falaba o señor Xal do POS do 2025, pero que hai obras, eu teño apuntado polo menos un importe de 278.000 euros de obras pendentes de executar do ano 2023. Recordo que este POS xa é do goberno anterior. Pois entre eles teño algunhas pistas en San Claudio, algunhas pistas en Freires, algunhas pistas polo Ermo, os vestiarios do campo de fútbol de San Claudio, e que o problema sigue sendo o mesmo coas obras do POS. Eu recordo vostedes na oposición que se queixaban da ineficiencia do goberno porque non era capaz de facer as obras en tempo. Pois eu o que vexo aquí é que seguimos tendo hai un cambio aquí de goberno, de partido e de todo, pero seguimos facendo as cousas exactamente igual de mal que se facían antes. Antes eran vostedes os que se queixaban e agora son vostedes os que o fan. Repito, as obras nos parecen ben e, polo tanto, non nos vamos a opoñer a este punto, pero eu penso que hai que ser un poquinho máis eficientes á hora de levar a cabo os proxectos, porque as pistas, polo menos, pois a xente leva esperando moitos anos por elas. Si se fan os proxectos, se aproban os cartos, pero despois tardamos aínda 3 ou 4 anos en facer a obra, pois se poden imaginar como poden estar eses veciños das parroquias de Ortigueira. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Penabaz Muras. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, si é verdad que, agora estamos no punto do POS, este POS último, que vamos a aprobar hoxe, e vamos a aprobar con o noso voto a favor, porque en este POS xa van incluídas obras que nos contemplamos no noso acordo como obras necesarias e que faríamos se estuéramos en goberno. Como non estamos en goberno, está outro goberno, pois acordamos que se faiga, non? Entre elas a carretera que vai de Espasante a Celtios en Espasante, do Outeiro tamén en Espasante, tamén está a pista da Casanova a Mera, a circular, a pista circular do Ilesario en Devesos, a Rúa Nova de Espasante e outras, non? Entonces, por nós, pola nosa parte, contentos de que todas estas obras se incluían, satisfeitos de haber firmado ese acordo, satisfeitos de que se faiga o abastecemento por fin a traída de agua, a mellora da traída de agua na parroquia de Espasante e Aldea, San Juan,
que se faiga no resto de parroquias onde teñen esta necesidade. Esta é unha obra importante, casi 600.000 euros, sí que se tardou moitísimo en facer, por un tema de proxecto, tamén pola cantidad económica que supón, porque do que traemos hoxe a pleno, logo polo menos sin contar o complementario, é unha cantidad moi importante. E despois do post-2023 sí que quedan pistas por executar, que este post é o último que temos do noso mandato, do ano 2023, e, bueno, eu conto que este ano e non tardará que xa se empecen a facer todas estas obras, posiblemente no verán que estén xa executadas. Despois vendrán as do 2024 e estas, e, bueno, eu entendo un pouco o problema. O problema é, por un lado, as autorizacións sectoriales que hai que esperar unhas por outras, temas de burocracia, e cando recibes unha, o mellor caducou xa outra. E por outro lado, que iso tamén pasaba a min, e por outro lado, xa non digo a contratación e licitación por parte dos servicios técnicos municipais, que vai tendo todo o seu orden, pero por outro lado tamén a parte das empresas que se nos presenten as licitacións, que agora cada vez é un problema máis grande. Por iso, e aí pouco podemos facer. Por iso que, bueno, na medida que sea posible, polo menos pola nosa parte, pedimos que haxa preferencia nos servicios técnicos municipales por estes asuntos, porque hai outros asuntos máis dentro do Concello, e que a este se lle dé a preferencia máxima que se poida para que os veciños poidan ver executadas pois estas obras e que vexan que o Concello que funciona e que funciona gracias a todos. Nada máis. Moitas gracias, señor Penabaz Muras. Ten a palabra a señora Cartelle. Gracias. Bueno, como vemos, el asunto es la aprobación del POS más 2026. Como sabemos también, una vez aprobados por la Diputación las bases del POS más 26, se recibe en este ayuntamiento una circular en la que consta que a este le corresponden las siguientes aportaciones. Una aportación provincial 2026 de 563.495,10 euros y una aportación provincial del 2025 por un importe de 597.646 euros, que en total supone un POS del 26 de 1.161.141,42 euros. Y teniendo en cuenta las bases que regulan el POS 26, se propone al Pleno la adopción del siguiente acuerdo. Primero, participar en el POS 2026, que se divide en financiación de los gastos corrientes, que supone un total de 79.388,42 euros, y financiación de las inversiones, que supone un total de 1.081.753 euros. Y segundo, aprobar el plan complementario del año 26, en el que se incluyen inversiones financieramente sostenibles y que, como saben, son inversiones que tienen que equivaler como mínimo al 25% del importe total del plan. En el expediente en el que se exponen todas estas circunstancias consta toda la documentación preceptiva, la memoria de la alcaldía, el informe de intervención, la memoria descriptiva y la memoria económica de cada uno de los proyectos a realizar, todos ellos incluidos en su programa correspondiente. Gracias. Moitísimas gracias, señora Cartelle. Pois eu simplemente comentar que este ano, segundo a circular da Deputación Provincial, corresponde ao Concello de Ortigueira, no POS Plus 2026, un total de 1.161.141,42 euros. Propónse que os gastos correntes se destinen 79.388,42 euros e o resto, por importe de 1.081.753 euros, a obras, concretamente, as que se corresponden no seguinte cadro. Renovación da rede de abastecemento e mellora da seguridade vial no entorno da AC 862 ao seu paso por Espasante, 561.989,42 euros. Renovación de camiños nas parroquias de Loiba,
Céltigos, Espasante, Mosteiro, Senra, San Claudio, Mera de Riba, Mera de Baixo, Insua, de Besos e San Salvador. 519.763,58 euros. Un total de 1.081.753. E no complementario temos a renovación da plaza de acceso ao Centro Social de Ortigueira, 46.979,61 euros, pavimentación Rúa Nova en Espasante, 48.387,75 euros, mellora tamén da rede de abastecemento no Picón en Loiva, 48.383,28 euros, reforma da planta semisótano no local de San Adrián, local social, 65.325,72 e reforma do local destinado a centro xuvenil sito na Praza dos Ángeles, 92.714,05, un total de 301.790,41 euros. Por lo tanto, esta é a distribución. Eu creo que é un post que vai a dar cobertura e salida a moitos das demandas veciñais. E eu agradecer á Diputación da Coruña que nos meta esta inyección de cartos ao Concello de Ortigueira para poder facer todas estas acometidas. É unha máxima deste goberno traballar nos abastecementos das distintas parroquias, porque estaba claro que todos os veciños así non lo decían, que necesitaban urxentemente unha revisión, e estamos intentando facela. Saben vostedes que son obras moi caras, esta, por exemplo, Espasante pasa do €500.000, por lo tanto, un concello como Ortigueira, que ten un presuposto pois tan pequeno, pois lle é complicado dar salida ano a ano a todas estas cuestións que demandan os veciños e que son moi necesarias, e nosotros sabemos que son necesarias, pero os cartos no ámbito público son os que hai. Por lo tanto, lle agradezco moito a Diputación da Coruña e seguramente en breve tamén teremos noticias da Xunta de Galicia en este mismo ámbito, verdad? Votos a favor deste post? Votos en contra? Abstencións? Prospera. Moitas gracias a todos. Pasamos logo ao punto número 4, que sería o dictamen expediente 84/2026, convenio para delegar á Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia a competencia municipal de convocatoria e desenvolvemento dos procesos selectivos para o acceso ás diferentes categorías do corpo da Policía Local. Ten a palabra o señor secretario para dar lectura ao dictamen da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 23/1 do ano 26. Cando queira, señor secretario. Moitas gracias, señor alcalde. Dase conta da parte resolutiva deste ditame que di así. En atención ao anteriormente exposto, considérase que no expediente queda debidamente xustificada a necesidade de conveniencia de aprobación do devandito convenio, polo que se eleva ao pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, delegar na Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia a competencia municipal da convocatoria e desenvolvemento dos procesos selectivos unitarios para o acceso ás diferentes categorías do Corpo de Policía Local e ás prazas de auxiliares de Policía Local. Segundo, aprobar o convenio regulador desta delegación co contido transcrito no anexo, facultar ao señor alcalde para que, como representante legal da corporación, asine este convenio e a súa documentación complementaria, remitir certificación deste acordo á Consellería de Presidencia, Xustiza e Deportes e á Academia Galega de Seguridade Pública. Finalmente, unha vez asinado o convenio, publicar na sede electrónica a información a que se refire o artigo 8.1b da Lei 19/2013 de 9 de decembro de transparencia, acceso a información pública e bo goberno. A Comisión Informativa, por 6 votos a favor dos concelleiros dos grupos municipais do Partido Popular e do PSDG-PSOE e da concelleira señora Rego Martínez e unha abstención da concelleira do Grupo Municipal Primeiro Ortigueira, acordou ditaminar favorablemente a proposta e propoñer ao pleno a súa aprobación nos seus propios termos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra a señora Rego. Bueno, trátase de renovar un convenio que xa ten este Concello desde o ano 2018. É o mismo convenio. Desde o Grupo de Goberno, pois, valórase positivamente este convenio, que non ten ningún coste para o mesmo, e que tamén, por outra banda, libera a carga de traballo aos traballadores municipais.
Non teño máis nada que dicir. Moitas gracias, señora Rego. Ten a palabra o señor Xal. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, desde o BNG entendemos que a colaboración cos organismos públicos é unha vía moi útil para mellorar a xestión municipal. Vémolo no post adicional, tanto de obras como o social. Tamén vemos a colaboración algunhas veces coa Xunta e tamén ás veces co Goberno do Estado. E sempre que se fagan con previsión e cunha planificación adecuada. Vimos que, por exemplo, esta proposta xa se aprobou noutros concellos, como pode ser Culleredo ou mesmo Valdoviño. No caso do que traen hoxe a este pleno, consideramos positivo que se busquen fórmulas para axilizar os procesos selectivos, que reduzan os costes ao noso concello, e creemos tamén que estas medidas deberían formar parte dunha estrategia moito máis ampla de reforzo do persoal municipal, tendo en conta que contamos cun concello moi extenso territorialmente e que atender a todo el é moi complicado cos medios humanos que temos actualmente. Resulta pois difícil dar resposta a todas as necesidades que aquí se dan. Por iso solicitamos tamén que se reforce o corpo de policía local para que teñan un horario bastante máis amplo e que haxa máis persoal que podan estar máis descansados e a nosa poboación mellor atendida. Desde esta perspectiva, o BNG apoia este tipo de propostas cando teñen como objetivo mellorar o funcionamento do Concello e o que pode ser beneficioso tanto para a Policía Local neste asunto e, en definitiva, para toda a nosa veciñanza do Concello de Ortigueira. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xal. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias. Ben, nós estamos tamén de acordo co acordo, co convenio, e votaremos a favor. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Penabaz Muras. Por a nosa parte tamén estamos de acordo, xa un convenio que tiñemos antes, do ano 2018, dentro do noso mandato, estamos de acordo. Moitas gracias, señor Penabaz Muras. Ten a palabra a señora Cartelle. Bueno, me voy a repetir un poco, ¿verdad? Se trata, ¿verdad?, de delegar competencias y aprobación de un convenio para delegar en la Administración General de la Comunidad Autónoma de Galicia la competencia para el desarrollo de la selección para el acceso a diferentes categorías de cuerpo de la Policía Local. La centralización para la convocatoria de plazas de Policía Local surgió de un acuerdo de la FEGAN y de la Xunta de Galicia. En la sesión del día 16 de febrero del 2018, el Pleno de este Ayuntamiento decidió delegar en la Xunta de Galicia la competencia municipal para convocar y realizar los procesos selectivos para la provisión de plazas de policía local y de auxiliares de policía local. Este convenio tenía una vigencia de 4 años, por lo que en el año 22 se firmó una adenda para prorrogarlo otros 4 años, y por lo tanto la vigencia finaliza el 16 de febrero. La Academia Gallega de Seguridad Pública comunica a este Ayuntamiento que no es admisible una nueva prórroga, por lo que es necesario la tramitación de un nuevo convenio, por lo que es preceptivo la solicitud de adhesión por parte del Ayuntamiento y la correspondiente aprobación por el Pleno de este Concello. Gracias. Moitas gracias, señora Cartelle. Pois simplemente decir que realmente, pois eso, trátase de renovar un convenio que o Concello xa aprobou no ano 18, como queda claro, xa que aínda que hai que asinar un novo convenio, as condicións son exactamente as mesmas. Polo que tanto o personal administrativo como dende a Policía Local, a experiencia destes anos dicen que foi moi positiva, polo tanto, o convenio é, sin dúbida, algo beneficioso para o Concello de Ortigueira e elimina a carga de traballo que supón para o noso personal a tramitación dun proceso selectivo que supón custo, que en este caso para nós ningún custo para as arcas municipais, senón que, pola contra, evita ter que facer fronte a unha serie de gastos que poden ser indemnizacións aos membros de tribunal, fotocopias, bueno, moitísimas cousas que vostedes xa saben, non? Polo tanto, solamente recordar que tal e como se fai constar no informe do secretario para a aprobación deste convenio é necesaria a maioría absoluta, xa que estamos delegando na Xunta de Galicia unha competencia que é municipal. Votos a favor deste convenio e da aprobación? Pois moitas gracias a todos e pasamos logo ao punto número 5,
que sería ditamen expediente 246/2025, adxudicación do contrato dos servicios de limpieza, desinfección e hixiene nas instalacións municipais do Concello de Ortigueira. Ten a palabra o señor secretario para dar lectura ao ditamen da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 23/1 do ano 26. Cando queira. Moitas gracias, señor alcalde. Damos conta da parte resolutiva deste ditame que di así. Consecuentemente, co exposto na parte expositiva e de conformidade coa proposta da Mesa de Contratación do día 22/1 de 2026, elevase ao Pleno da Corporación a seguinte proposta de acordo. Primeiro, axudicar en favor da entidade Nortex Outsourcing Global SL con NIF B 155-59-135 o contrato de servicios de limpieza, desinfección e hixiene nas instalacións municipais do Concello de Ortigueira, desagregado nos seguintes lotes. Lote 1, instalacións deportivas, no prezo de 15,92 euros hora, máis 3,34 de IBE, o que fan un total de 19,26, sen ofertar melloras. Lote 2, edificios municipais no prezo de 16,5 céntimos hora, máis 3,37 de IBE, o que fan un total de 19,42 euros hora, sen ofertar melloras. Todo iso con suxeición ao prego de prescripcións técnicas, cláusulas administrativas, cadro de características técnicas e a restante documentación contractual, así como nas condicións das ofertas presentadas. Segundo, o contrato terá unha duración de 3 anos a contar dende a formalización, prorrogable por 2 anos máis. Terceiro, dispoñer o gasto con cargo a aplicación orzamentaria 321-22700 do vixente orzamento municipal de gastos e asumir o compromiso plurianual do seu financiamento nos exercicios futuros. Cuarto, notificar esta resolución aos xudicatarios, demais licitadores e dispoñer a súa publicación no perfil do contratante do órgano de contratación. Quinto, unha vez transcurrido o prazo que se refire ao artigo 153.3 da Lei de Contratos do Sector Público, requirir ao xudicatario para que non máis tarde dos 5 días seguintes aquel no que reciba o requirimento proceda a formalización do contrato mediante a súa asinatura digital. Sexto, unha vez formalizado o contrato, remitir ao Consello de Contas de Galicia unha copia certificada do documento no que se formalice, acompañada dun extracto do expediente, de acordo co artigo 335 da Lei de Contratos do Sector Público. Todo iso de acordo co réxime de recursos que pon fin á vía administrativa, ao cal me remito segundo o texto do ditame. A Comisión Informativa de Asuntos Xerais, por 4 votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal do Partido Popular e da concelleira señora Rego Martínez do Grupo Mixto e 3 abstencións dos grupos municipais do PSDG-PSOE e Primeiro Ortigueira, acordou ditaminar favorablemente a devandita proposta e propoñer ao Pleno a súa aprobación nos seus propios termos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra a señora Rego. Do 30 de maio do 25, onde se aprobaba a contratación dos servicios de limpieza. Despois de facer os trámites necesarios para a súa licitación, preséntanse 4 empresas, das cales 3 incurren en baixa temeraria, a que se lles require que as xustifiquen ditas baixas. Pero unha vez analizadas ditas baixas temerarias, non se aceptan polos técnicos do Concello. Polo tanto, a empresa adxudicataria Nortes, como aparecen nos informes, este é o último trámite para que a licitadora empece a prestar o servicio de limpeza tanto no lote 1, instalacións deportivas, como no lote 2, nos edificios municipais, por un plazo de 3 anos con prórroga de 2 anos máis. Moitas gracias, señora Rego. Ten a palabra o señor Xal. Grazas, señor alcalde. Como xa se debateu no seu momento, concretamente no pleno do mes de maio de 2025, cando se tratou a contratación de limpeza dos edificios municipais e deportivos, desde o BNG xa puxemos en riba da mesa unha serie de eivas que seguimos considerando vixentes. Entre elas estaba a limpeza de edificios municipais que non estaban en uso e que na práctica se atopaban abandonados. Naquel momento, desde o goberno municipal, xustificouse esta situación argumentando que existían plans de rehabilitación e que eses edificios ian volver ter uso. A día de hoxe, 6 meses despois, non se coñece ningún proxecto concreto para algúns deses inmobles
e estamos falando dun contrato que se pretende licitar por un período de 3 anos. Por lo tanto, aquela explicación segue sen materializarse en feitos. Dicímolo só a modo de recordatorio, porque foi precisamente por estas cuestións polas que no seu momento optamos pola abstención e é tamén a razón pola que manteremos esa mesma opción hoxe. Pero, por outra banda, se nos gustaría que se aclarase unha cuestión concreta da documentación, porque nela recóllese que a empresa que resulta adxudicataria presenta os avais no mes de xaneiro de 2025, cando o contrato, segundo se indica, se licita en maio dese mesmo ano e os avais, entendemos, deberían presentarse unha vez gañado o concurso. Entón, preguntamos ao secretario se pode comentarnos se isto pode ter alguna consecuencia legal e, por a nosa parte, queremos entender tamén que se trata dun erro puntual na redacción, pero resulta canto menos chamativo se temos en conta que noutros casos, como aconteceu pois onte ou ao longo do día de hoxe, que estes días, cando se presenta unha declaración institucional do Foro Cidadán polo Ferrocarril que busca o consenso de todos os partidos políticos, asociacións, organizacións, etc., para mellorar o servizo ferroviario no noso concello e na nosa comarca, se diga de leválo ao seguinte pleno por erros na data, entre outros, sin que en ningún momento se especificase cales eran eses outros erros. Entón, tamén nos gustaría saber se este erro de presentar o aval no 2025 en vez do 2026 pode ter alguna consecuencia legal ou que se bota atrás este punto. Moitas grazas. Gracias, señor Xal. Non sei se... Sí, moitas gracias. Non sei exactamente a que se refire, pero no expediente, independentemente do que conste na documentación do aval, consta unha carta de pago expedida pola Tesorería Municipal. En esa carta de pago é onde se acredita que o aval foi debidamente constituído. Logo remíteme ao informe da Tesorería Municipal. Se a Tesorería Municipal dá por bo ese aval, é que o aval é correcto. Se non debería vostede formularlle a cuestión á Tesorería Municipal. Todo indica que se trata dun erro. Desde logo a mesa de contratación non o advertiu porque había a carta de pago da Tesorería Municipal no expediente. Gracias. Moitas gracias, señor Xal. Moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra a señora Franco. Nós non temos nada que decir neste punto. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Penabas Muras. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, eu teño que decir algo porque naquele momento sí que me doeu bastante. Eu recordo que cando aprobamos este contrato no seu momento trouxémolo a pleno estando en goberno, sendo o alcalde cos meus compañeiros porque víamos que era unha necesidade, que nosotros non podíamos facer a limpeza dos edificios municipais sin externalizar o servicio, víamoslo imposible. Imposible, ou xa sin ser imposible non tamén como podría facer unha empresa externa. En aquel momento as actas están aí. Eu creo recordar, paréceme, que naquele momento o Partido Popular votou en contra desta medida e agora sería o momento de non renovar, sería o momento de anular este contrato, simplemente non volver a traer, ou non agora, xa me parece que foi no verán, hacia o mes de xuño ou así, quere dicir que levan en precario sin contrato pois hace 7 meses, pero bueno, sería o momento de anular ese servicio e non contratar outra empresa. Eso sería o que habría que facer. Pero bueno, tamén nos alegramos que se den conta de que este servicio que é necesario e que aquela medida que tomamos nosotros en aquel momento de sacar a contratación externa e a limpeza dos edificios non era unha cousa descabellada, era unha cousa razonable. Porque se non fora razonable, agora mesmo non traerían vostedes como goberno ao pleno para volver a renovalo, aínda que a adxudicataria sexa outra empresa. E dentro de 3 anos, pois, será outra empresa. Pero ese servicio hai que facelo así desa forma. Logo, aquel voto en contra, que a mí me doeu en ese momento, con toda a serie de manifestacións por parte do que agora é alcalde, o señor Valentín Calvín, que naquele momento era o portavoz da oposición e que estarán en acta, pois eu creo que se as leemos, vostedes mesmos se darán conta de que non tiñan razón. Agora sería o momento de decir, pois, señor Muras, que vostede era alcalde en ese momento,
o seu goberno tiña razón en externalizar ese servicio, non era unha locura. Había que facelo. E como eso, moitas cousas máis. Non é o mismo estar en oposición que estar en goberno. Cando se está en goberno e cando se ten a responsabilidade do Concello é outra cousa. É como isto que vamos a aprobar agora e moitas máis cousas. É así. Non todo está ben nin está mal. Hai que verse no momento. Nada máis. Moitas gracias, señor Penabaz Muras. Ten a palabra a señora Cartelle. Pois moi ben, pois para prestar os servizos ter os edificios e as instalacións nas condicións axeitadas e, por suposto, isto inclúe limpeza dos mesmos. Podemos pensar que o ideal sería facelo con personal do Concello, como se acaba de dicir, pero a realidade e as limitacións impostas para os concellos pola legislación estatal para a contratación laboral, a xubilación de traballadores e como eran o personal laboral temporal, que agora, bueno, como saben, non está permitida a súa reposición, fai que na actualidade o Concello non conte con personal suficientemente propio para poder dar este servicio en condicións. Por lo tanto, o expediente para a adxudicación do contrato tramitouse segundo a legislación vixente aplicable e a mesa de contratación do día 22 do 1 do 26 foi proposta de adxudicación a favor dunha licitadora que presentou a oferta válida que obtivo a mellor valoración en aplicación dos criterios previstos nos pregos. Esa proposta sería a seguinte: a entidade Nortex Outsourcing Global SL con NIF, bueno, un NIF, o lote 1 é instalacións deportivas no prezo de 15,92 euros hora máis 3,34 de IBE, o que fai un total de 19,26 euros hora. No lote 2, edificios municipais, no prezo de 16,05 euros hora, máis 3,37 de IBE, o que fai un total de 19,42 euros hora. E o prazo 3... o prazo é de 3 anos dende a formalización do contrato prorrogable por 2 anos máis. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Prospero o punto, moitísimas gracias. Pasamos logo ao punto número 6, expediente 100/2026, moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a necesidade de que o Goberno de España flexibilice e adapte as obrigas establecidas no Regulamento Europeo de Control da Pesca á realidade operativa da nosa frota de litoral e artesanal. Ten a palabra o señor secretario para dar lectura ao ditamen da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 23 do 1 do ano 26. Cando queira. Moitas gracias, señor alcalde. Damos conta da parte resolutiva deste ditame. Solicítase a adopción do seguinte acordo ao Pleno. O Pleno da Corporación Municipal insta ao Goberno de España a, primeiro, aplicar a flexibilidade prevista no Regulamento Europeo e de control da pesca en materia de notificación previa de chegada a porto, excluindo do prazo de preaviso aqueles buques pesqueiros que operen habitualmente en zonas próximas á costa litoral española, sempre que non se vexa afectada a capacidade de control e inspección. Segundo, establecer para a frota artesanal multiespecífica que opera no litoral un réxime simplificado de rexistro de capturas que permita excluir da obrigación de consignación individualizada daquelas especies cuxa captura sexa inferior a un limiar mínimo como 50 kg por marea, sen prexuízo do rexistro completo das especies principais. Terceiro, definir criterios obxectivos e transparentes, tipo de frota, proximidade ao porto, duración da marea, carácter específico da pesquería, para a aplicación destas medidas de flexibilidade, garantindo en todo momento a rastrexabilidade global das capturas e o cumprimento da normativa de control. Cuarto, impulsar no ámbito da Unión Europea unha interpretación armonizada ou unha adaptación normativa do réxime de control que teña en conta as especificidades da pesca artesanal multiespecífica, evitando cargas administrativas desproporcionadas e favorecendo a sustentabilidade social e económica do sector. Quinto, facer un análise que detalle a situación real do sector pesqueiro respecto ao grado de implantación dos sistemas electrónicos de seguimento, notificación e trazabilidade exixidos polo Regulamento Europeo de Control da Pesca.
identificando de maneira específica os segmentos da frota, especialmente a pesca costeira artesanal, que non están en condicións de cumprir as novas obrigas. Así mesmo, darase conta do presente acordo ao Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación, aos grupos parlamentarios con representación nas Cortes Xerais e no Parlamento de Galicia. A Comisión Informativa de Asuntos Xerais, por 3 votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal do Partido Popular e 4 abstencións dos concelleiros dos grupos municipais do PSDG-PSOE, primeiro Ortigueira, e a abstención da señora Rego Martínez do Grupo Mixto, acorda ditaminar favorablemente a devandita moción e propoñer ao Pleno a súa aprobación nos seus propios termos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra a señora Rego. Bueno, a mí sempre me chamou a atención os políticos que defenden o sector primario de agricultura, ganadería e pesca porque parece que non teñen idea do que se fai neste sector. Raramente escoitan aos profesionales deste sector e solamente cando fan ruído. Desta forma, non é entendible que despois de 2 anos desta modificación do Reglamento da Unión Europea 2023-2842 se tivera que esperar hasta xaneiro do 26, que era cando entraba a vigor, a realizar por parte do Goberno unha resolución do 22 de xaneiro do 2026 da Secretaría Xeral de Pesca pola que se establecen as disposicións relativas á notificación previa e o cumprimento do Diario de Pesca, que está publicado o 23 de xaneiro. Por iso é importante o diálogo cos sectores afectados e chegar a un entendemento. O sector primario, que neste caso a pesca, sempre son os grandes perxudicados, polo tanto é necesario que os nosos gobernantes na Unión Europea de vez en cando teñan que mirar por dito sector. Polo tanto, eu estou a favor de dita moción, pero que se escoiten a todos os sectores e a todos os profesionais que teñen bastante máis que dicir que os políticos que os gobernan na Unión Europea. Moitas gracias, señora Rego. Ten a palabra o señor Xal. Moitas grazas, señor alcalde. Desde o BNG queremos deixar claro que estamos co sector pesqueiro e entendemos o malestar da frota artesanal galega. Non é un invento nin unha estrategia política. Está nas cofrarías, nos portos e nas vilas costeiras. E desde o BNG levamos anos, e non desde fai unhas semanas, denunciando que o Regulamento Europeo de Control da Pesca non se adapta á realidade da nosa frota, a frota galega. Agora ben, o que non compartimos o enfoque desta moción que presenta o Partido Popular. Pois estamos a falar dun Regulamento Europeo aprobado definitivamente en 2023 e en vigor desde xaneiro de 2024, cunha aplicación progresiva. Durante toda a súa tramitación foi fortemente contestado polo sector pesqueiro galego e tamén polo BNG, tanto no Parlamento Nacional, no Congreso Estatal e incluso no Parlamento Europeo. En todos eles defendemos a necesidade dun trato diferenciado para a frota artesanal galega. O problema de fondo non é só técnico nin administrativo, é político. E a Unión Europea segue definindo a pesca artesanal únicamente en función da eslora do buque, sen atender a criterios como a distancia ao coladoiro, a duración das mareas, o tipo de artes ou o número de tripulantes que levan. Esa definición é a raíz de moitos dos problemas que hoxe está a sufrir a frota artesanal galega. Por iso, desde o BNG, defendemos que a frota artesanal non pode ser tratada como se fose pesca industrial. E mentres isto non se corrixa, calquera regulación de control vai seguir sendo desproporcionada e injusta. E a moción que presentan do PP céntrase en pedir flexibilizacións puntuais, pero acepta ese marco de partida. Nós, desde o BNG, non. Consideramos que a frota artesanal debe quedar excluída deste regulamento, e mentres isto non sexa posible, debe aplicarse unha moratoria real que permita acordar co sector solucións viáveis. Entrando nas cuestións concretas, é certo que a obriga de notificación previa de entrada a porto non se adapta á pesca de baixura. Pero tamén é certo que recentemente houve un acordo entre o Ministerio e o sector para suavizar esta medida. Polo tanto, non se pode falar de absoluta pasividade, como falan vostedes, aínda que segue sen resolverse o problema de fondo que temos. Onde a situación continua sendo especialmente grave é na carga burocrática do diario electrónico, que obriga a rexistrar todas as capturas, mesmo as de poucos quilos, nunha frota que carece de medios técnicos e humanos para asumir esa burocracia. O acordo
recente evita sancións por erros inferiores a 50 kilos, pero non elimina a obriga nin a carga administrativa. Hai, ademais, dous asuntos fundamentais que a moción do PP apenas aborda. O primeiro é o réxime sancionador, endurecido e con efectos retroactivos, que pode impedir durante 5 anos o acceso ás axudas europeas do FEMPA. Esta situación xera unha enorme inseguridade xurídica e unha presión constante sobre a frota artesanal. E o segundo é o papel da Xunta de Galiza. Sorprende que nun Concello galego se fale exclusivamente do Goberno do Estado e non se diga nada das competencias exclusivas da Xunta de Galiza en augas interiores. A Xunta pode desenvolver normas propias, plans de xestións adaptados á frota artesanal e medidas de apoio específicas. E non o están facendo a Xunta do PP. E permítame introducir aquí unha reflexión necesaria. Desde o BNG non conseguimos explicarnos como o Partido Popular pode seguir trasladando ao sector a idea de que en Europa non se coñece a realidade pesqueira galega, cando quen goberna as institucións europeas é o Partido Popular Europeo, do que vostedes forman parte. E saben quen aprobou cos seus votos o regulamento de control da pesca? Exacto, foi o Partido Socialista e foi o Partido Popular. E cos votos en contra do BNG, da deputada Ana Miranda. Tamén é un feito, non se ría a señora Rego, porque é verdade, tamén é un feito que desde o ano 2021 o PP votou en contra non de unha, nin de dúas, senón ata 5 iniciativas diferentes do BNG nas que se pedía explícitamente a exclusión da frota artesanal galega deste regulamento. A 5 iniciativas. Votou o Partido Popular en contra. Por iso, a pregunta é clara. Cal é hoxe a postura real do Partido Popular? Porque goberna na Xunta de Galiza e forma parte do goberno da Unión Europea. E non abonda vir aquí aos plenos municipais a pedir flexibilidades pedindo unha cousa cando vostedes, tanto no Estado como na Xunta de Galiza ou como na Europa, votan unha cousa e logo din a contraria. Desde o BNG estivemos co sector desde o primeiro momento e seguiremoslo estando. E menos mal que vostedes retiraron a moción sobre o Mercosur. Porque iso é outra aberración das que fan vostedes. Votar a favor e despois dicir que están en contra. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xal. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias. Ben, ainda que, bueno, pois este é un tema que excede en moito ao ámbito local, no noso grupo tamén falamos con persoas afectadas por este tema e lles presentamos a moción. E o que nos piden é que a apoyemos, pois porque entenden que, que os van a favorecer no seu traballo diario, onde que tamén nos comentaron e nos piden que comentemos aquí que moitas das cousas que se piden aquí, ou algunhas delas polo menos, xa as conseguiron eles a través da súa presión coas entes administracións. Por lo tanto, o noso voto a esta moción vai a ser a favor. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Penabaz Muras. Bo día. Nos, por a nosa parte, estamos de acordo que dentro do Concello de Ortigueira se axuda ao sector, dende logo. Tamén gustaríanos que isto que fora unha declaración non só de partido, en este caso do Partido Popular, que podría ser do Partido Socialista, do BNG ou de Primeira Ortigueira. Creo que é suficientemente importante para que sea unha declaración ou se convirta, ou se pudera convertir nunha declaración institucional de todos os grupos do Concello, consensuada co sector, falar co sector aquí no Concello, que viñeran representantes e que nos explicaran os seus problemas, as súas necesidades e o que debemos de pedir e onde temos que reforzar como temos que reforzar e axudarlles a eles. Traer unha moción un solo partido está ben a nivel de partido, ao final saldrá ou sale aprobada e dase conta da aprobación, pero non se traslada o sentido institucional do Concello. Eso xa o dixen máis veces, que cando hai mocións e temas tan importantes como este, ou máis, que se traigan dunha forma en formato de declaración institucional. Eu creo que iso que o debemos de facer, nada máis. Moitas gracias, señor Penabaz Muras. Ten a palabra a señora Cartelli.
Bueno, yo apoyar, por supuesto, esta moción, pero me gustaría aclarar algo, para así tener un conocimiento general. Yo no lo tenía, entonces lo voy a exponer. La reunión sectorial de pesca celebrada el 20 de enero concluyó con un acuerdo para flexibilizar la aplicación del Reglamento del Control de la Pesca de la Unión Europea. Y algunos de los puntos acordados clave fueron los siguientes. Con respecto a la anotación de las capturas, los errores u omisiones en la anotación de capturas inferiores a 50 kilos por especie no se considerarán infracción, siempre que la declaración al desembarque refleje correctamente las cantidades reales. Con respecto al registro de capturas, la obligación de registrar las capturas por operación de pesca se entenderá cumplida cuando se facilite al menos una vez al día, antes de la entrada a puerto o en el lugar de desembarque. Y el tercer punto, notificación previa. La notificación previa de la llegada a puerto podrá realizarse en el momento en el que el buque ponga rumbo a puerto, en lugar de las 4 horas establecidas por el reglamento. Entonces, esto es lo que pidieron los pescadores y ahora es necesario que el señor ministro del Gobierno de España lo eleve a Europa y no lo deje dormido. Gracias. Moitas gracias, señora Cartelli. Eu simplemente comentar que hai un gran malestar, eso o sabemos todos. Nosotros traemos esta moción porque creemos que é importante e seguramente seguiramos loitando, porque isto seguramente, por desgracia, ao mellor pois non acaba só aquí, sino que seguirán as movilizacións e terá máis recorrido, non? E o que temos que darnos conta é que un pobo como Ortigueira, que ten alma mariñeira e que en Espasante e en Ladrido e aquí mesmo en Ortigueira pois houbo e hai mariñeiros que viven do mar, pois o que non pode ser e o que todo o mundo que se dedica a isto e que traballa no mar, pois sabe que hai moitas pequenas embarcacións dunha eslora inferior aos 7 metros, planeadoras que non teñen unha cabina para protexerse un día que choiva ou que tal, como van a facer para poder marcar as capturas como marca esta orden. É imposible, non? Alguén que vai ao mar pois se dá conta perfectamente que cando fai moito mar pois que non estás para poñerte cos ordenadores ou con estas cousas, e que eso que vai a facer simplemente é evitar que os mariñeiros pois se dediquen ao que teñen que dedicarse, que é o seu oficio, non son burócratas, sino que son mariñeiros, son pescadores e xente que vive de pescar, e se se dedica máis tempo, que me decían moitos dos meus compañeiros dos que veñen e que van a faenar pois moi a menudo, pois que claro, eles van a dedicar máis tempo á parte burocrática que realmente ao que é o seu oficio que é pescar. Por lo tanto, eu penso que este é un inicio. Esta moción o que quere é poñer o foco en isto que é tan importante, que a burocracia pois está intentando machacar, sobre todo a pesca de baixura, que non ten os recursos, as embarcacións non teñen as dotacións necesarias para poder facer este traballo burocrático, e que eles teñen que ter un planeamento especial de lógica, non? E, polo tanto, nosotros vamos a estar aí defendendo os seus intereses como non pode ser de outra maneira. Ortigueira é un pobo mariñeiro, como ben saben todos vostedes, e desde o Partido Popular, neste caso, pois o que se trae esta moción. Votos a favor da moción? Votos en contra? Abstencións? Prospera a moción, moitas grazas. Pasamos logo ao punto número 7, moción de urxencia. Non sei se algún membro da corporación ten algunha moción de urxencia para presentar. Non. Pasamos de punto. Punto número 8, resolución ditadas por a alcaldía dende a última sesión ordinaria. Os concelleiros e concelleiras teñen o acceso a resolucións ditadas pola alcaldía a través do libro de decretos, ademais da relación que se redacta para o pleno e que está incorporada neste expediente. Punto número 9, acordos adoptados pola Xunta de Goberno Local por delegación dende a última sesión. Consta no expediente do pleno a relación dos acordos adoptados pola Xunta de Goberno Local dende a última sesión plenaria. E pasamos a rogos e preguntas que quedaron sin contestar
do pleno anterior. En primeiro lugar, vamos a contestar as preguntas realizadas na sesión anterior, que foron as seguintes. Preguntas realizadas polo señor Xalo Orizales. Primeira pregunta: axudas para material escolar. Cantas familias a solicitaron? 15 solicitudes, 14 admitidas e unha rechazada. Está publicado en decreto o 22/12 do ano 25. Solicitaron as diferentes subvencións por parte da Diputación, como é a de financiar gastos de personal técnico no Servicio Municipal de Cultura para o mantemento de conservatorios, escolas de músicas, escolas de danzas municipais, o financiamento para o personal técnico para os servicios de igualdade de xénero, para a adquisición de vehículos de desplazamento para personal de servicios sociais e para financiamento de gastos de persoal para as oficinas de turismo durante o ano. Esta mesma pregunta a fixo o ano pasado. Pode estar seguro de que presentamos sempre as solicitudes nas convocatorias de subvencións e axudas, que reunimos sempre os requisitos para ser beneficiados, e non solamente da Diputación Provincial, sino tamén o facemos coas que presenta a Xunta de Galicia. A terceira pregunta, polo que respecta a pregunta relativa á aprobación do orzamento municipal do ano 26, estímase que queda contestada coa tramitación do correspondente expediente. Non quedan máis preguntas, porque solamente se fixeron rogos na anterior, e as preguntas presentadas por escrito por primeiro Ortigueira, e dado que todos están relacionados con facturas do ano 26, cedo a palabra á concelleira de Facenda, señora Rego. Mira, gustaríame contestar ás preguntas, pero teño os técnicos de intervención disfrutando das súas vacacións. Entón, no, vaya, no, é un dereito que teñen, e hai facturas que están ainda sen registrar porque están de vacacións. De feito, o interventor veu á comisión, xa dixen, para non demorar a aprobación do presuposto. De todas formas, se queren o acceso das facturas, vostedes podedenas ver nos decretos e vostedes podenos pedir copia das mesmas que queiran vostedes. Moitas gracias, señora Rego. Abrimos un turno de rogos preguntas. Señor Xal. Rogos preguntas como... Preguntas. Sí. Temos unha pregunta sobre a auditoría económica prometida. Señor alcalde, na campaña e o inicio deste mandato, o Goberno Municipal anunciou a realización dunha auditoría económica do Concello. Gustaríanos saber se dita auditoría se vai facer tal e como se anunciara, e en caso afirmativo, en que fase está actualmente. Se non se vai levar adiante, por favor, explíquenos por que motivo non se vai facer. Outra pregunta sobre os informes dos deputados do PP relacionados coa residencia. Respecto á situación da residencia de Los Díaz Dávila, o señor alcalde afirmou que ían existir 3 informes vinculantes por parte dos deputados do PP que ían ser solicitados ao seu grupo e por vostede mesmo. Queremos saber se efectivamente van elaborarse eses informes e se a resposta é afirmativa, cando poderán ser coñecidos pola corporación e pola cidadanía. E se a resposta é negativa, que explicación ten vostede para facelo? Xa sei que no anterior pleno dixo que se tiñamos algunha dúbida sobre eses informes que lle preguntásemos directamente aos seus deputados no Parlamento, pero eu quero saber a súa resposta, porque dixo vostede que os ia pedir e que os ia traer aquí e que mos ia enviar a min de primeira man. Levamos casi un ano pedindos, seguimos esperando por eles e a nós non nos vale a resposta de que preguntemos no Parlamento. Por iso lle preguntamos a vostede mesmo se vai ver eses informes, sí ou non. Tan simple como iso. E se non os hai, por qué? Despois, outra. Porque recentemente se anunciou que o Goberno Municipal solicitara a Xunta, entre outras cousas, a hospitalización a domicilio e unha ambulancia medicalizada. Queremos dicir que nos alegramos moitísimo destas medidas, xa que o BNG as presentou fai máis de 2 anos, nada máis chega tamén a este mandato. Dentro desas propostas que dixéramos, incluíamos tamén a psiquiatría a domicilio, e dado que se abriu o proceso coa Xunta de pedirles cousas, rogamos que o Goberno Municipal considere tamén solicitar este servizo, co fin de atender de maneira máis completa as necesidades da veciñanza.
E despois xa tamén unha pregunta a derradeira é que onte temos un correo electrónico nos que nos presentaba unha declaración institucional. Preguntamos cales eran os erros, contestóusenos unha, entre outros, preguntamos cales eran eses outros, non se nos deu máis información. Dixemos que pola nosa parte que se presentase esa declaración institucional e gustaríanos saber cales son os motivos para non presentala hoxe mesmo aquí, cando esa declaración, pois, por exemplo, foi aprobada en todos os concellos da comarca de Ferrolterra. Moitas grazas. Moi ben, señor Xal. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias. Ben, a ver, con respecto ás preguntas que presentamos por escrito, as presentamos, penso que en tempo suficiente, en tempo en forma. Entón, o que non me pode vostede contestar é que o pida por escrito. Si vostede, eu entendo, deixenme falar, por favor, porque teño agora o uso da palabra, poidolle comprar a excusa de que o interventor está de vacacións. En todo caso, vostede, concelleira de Facenda, entendo que vostede tamén terá tempo de mirar cales son as facturas que nosotros estamos pedindo. Pero, en todo caso, se non me quere contestar neste pleno, o mínimo que pode facer é contestarme por escrito cando vostede o teña a ben, espero que sexa antes do seguinte pleno, e que me conteste as preguntas que presentamos, porque é dereito noso ter acceso a esa información. Non me pode vostede despachar dicíndome que o interventor non está presente que queira por escrito. Como comprenderá, estamos presentando as preguntas ao pleno e vostede ten a obriga de contestarme. Que hoxe non pode porque o interventor está de vacacións? Bueno, pois cando o teña ben... Non é que esteño o interventor, está tamén o técnico de vacacións os dous, co cual nos están registrando as facturas. Xa lle estou dicindo que lle compro a excusa. Non me compre como queira, non é unha excusa, é realidad. Non estou aquí a discutir con vostede. Nosotros presentamos... Non é unha excusa, é unha realidad. Me deixa falar, me deixa falar. Vostede non me... Creo que xa é entendible. Creo que estou eu no uso da palabra, señor alcalde. Ás veces aquí, cando se fan estas cousas, un lle chama a orde estas cousas aquí. Prosiga. Volvolle a decir, as preguntas están presentadas en tempo e forma, e o que lle pido é que nos conteste tamén a nosotros por escrito en tempo e forma. Que non teñamos nosotros que volver a presentar a pregunta, ni que teñamos que presentala por registro. Confío en que sexa así, e que sexa antes do seguinte pleno. Ben, agora vou cos robos. Bueno, falábamos antes de unha declaración institucional que se deixou para o seguinte pleno. Nosotros queríamos aquí propoñer outra declaración institucional para que se prepare entre todos os partidos para o seguinte pleno tamén, relativa a as prazas de médico no Centro de Saúde de Ortigueira. Porque, bueno, nos din que hai 2 anos que se xubilou un dos médicos deste centro de saúde e esa praza está aínda sin cubrir. Parece ser que había un médico que estaba previsto que cubriese esa praza, pero ese médico pois parece que vai a Cariño a cubrir outra praza de unha persona que se xubilou ali. Entón, pois neste centro de saúde volvemos a quedar con un médico menos. Bueno, o que creemos é que deben cubrirse todas esas prazas para que pois a xente de Ortigueira pois teña cubertas as necesidades sanitarias. Eu pediría que, creo, polo que teño entendido, que en Cariño tamén se fixo algo así, que se lles fixo caso, pois que entre todos solicitásemos á Xunta de Galicia e á Consellería de Sanidade que se cubran todas as prazas de médico do Centro de Saúde de Ortigueira. O deixo proposto para que o teñan en conta e se faiga en paralelo a outra declaración institucional que se falaba aquí anteriormente. En segundo lugar, nos comentan que hai material de salvamento e socorrismo aínda nas casetas das praias. Creo que xa pasou tamén o ano pasado e despois ese material quedou inservible. Entón, o que rogamos é que, se é así, que se recolla ese material, que se faiga o mantemento para que poida estar en perfectas condicións na próxima temporada. Outro rogo é relativo ao clube de pádel. Hai unhos días que se lle cedeu un local para que o clube de pádel poidese ter ali todo o material, poder facer reunións e poder facer encontros cos socios. A verdade é que a directiva do clube de pádel ten o local nunhas excelentes condicións e ademais estou convencida de que o van a manter así e incluso que o mellorarán en todo o que poidan.
pero o fin de un clube deportivo, neste caso do clube de pádel, é poder xogar o seu deporte e poder xogar ao pádel neste concello. E agora, pois que acaba de comenzar a Liga, os 3 equipos do clube de pádel teñen que ir xogar os partidos da casa a Fene, a pesar de que vostede, señor alcalde, lles prometeu durante a campaña electoral que ia solucionar este problema e que ian ter 3 pistas cubertas e que eses equipos do clube de pádel iban a poder xogar os partidos da casa en Ortigueira. Resulta que casi 3 anos despois, 3 temporadas despois, as prácticamente 70 persoas que están nos equipos de pádel de Ortigueira siguen sin ter pistas para xogar aquí e siguen tendo que ir a xogar os partidos da casa a Fene. Outro rogo. Teñen o polígono industrial totalmente abandonado. Xa sei que é un rogo repetitivo, pero que non se fai absolutamente nada de mantemento nese polígono industrial. Estes días, coas chuvias, temos zonas de auga que, casi parecen piscinas olímpicas. Xa non hai sitios onde non hai onde aparcar porque a auga ocupa todo o espacio. As beirarrúas están totalmente intransitables. As servas medran por todas partes e hai incluso basura sen recoller, incluso dende que aparcaban allí os coches do festival. Estamos prácticamente a escuras porque do alumbrado público prácticamente non funciona ningunha farola. Xa, yo comentei no outro pleno, dixeron que iban a mirar, pero seguimos igual. Estamos totalmente abandonados nun área que se supón que debería ser a de movimento económico deste concello, pois vostedes non lle fan ningún caso. Eu volvo a rogar outra vez, espero non ter que vir ao pleno seguinte volvendo a rogarlles o mismo. Tamén no pabellón do CEIP nos piden que lles faigan algo de mantemento co tema das goteiras. Nos din que os monitores teñen que estar poñendo conos por todo o chan do pabellón para que os nenos non esvaren coas goteiras e cos charcos que se crean ali nese pabellón. E por último tamén unhos rogos tamén relacionados co tempo que estamos vivindo estes días, un rogo que nos fixeron esta mañá algúns veciños de Loiba. Co tema das augas, das chuvias, etc., hai varios veciños que están pasando francamente mal. Entón nos din que, por exemplo, no lugar da Fervenza, que hai unha fochanca na pista que vai cara a Silloi, que se acumula auga e cando desborda, esa auga se mete na porta da casa dunha veciña. Nos solicitan que se tape esa fochanca, que se limpen as cunetas e que a auga poida circular polas cunetas e non por dentro das casas dos veciños. Tamén en Loiba, no lugar da costa, non sei de que se rí, eu acabo de ver. Bueno, eu acabo de ver. Non hai ninguna casa ao lado da carretera. Bueno. Entón, o dixeron mal. Sigo. En Loiba tamén, no lugar da costa, tamén os veciños comentan que coas chuvias de toda esta temporada, pois toda a auga que primeiro se embalsa, despois desbórdase no coto de Lamacido, que baixa polo Camiño Real e que debilita o taluz que limita a carretera producíndose desprendementos que neste caso afectan directamente a unha casa que está á beira da estrada e que pode ocasionar danos nas adegas e na casa. Non sei se tamén mo invento ou se inventan os veciños. Ademais, toda a auga vai directamente ao lugar detrás do río, onde os veciños teñen que canalizar a auga que pasa por diante das súas casas. Os veciños nos din que unha solución eficaz e menos costosa sería canalizar ben ese auga dende o mesmo monte, limpando ben as cunetas do Camiño Real e desviando a auga cara á cuneta da estrada. Por exemplo. Se te explico, Bueno, non fai falta que me explique, a mellor cando vaya por Loiba, yo explico aos veciños. É un rogo. Ten vostede a costumbre de interrumpir, é que... Prosiga. Pero chame a atención Señora ao Rego. juego, porque que parece que estamos na barra do bar en vez de estar nun pleno. Prosiga, Non é señora. unha pregunta, é un rogo que nos fan os veciños de Loiba. Prosiga, A vostede señora lle sigue Franco. Estou proseguindo. A vostede lle dá risa, pero seguramente que a eles non lle dé.
Era o último rogo que tiña. Gracias, señor alcalde. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Penabas Muras. Gracias. Bueno, eu teño uns rogos tamén. Algún deles xa, repito, creo que da última vez pola importancia que ten, que é a limitación de velocidade na entrada da Ortigueira e na zona de Cuíña. Limitación de velocidade, a prohibición de adiantamento e despois tamén a visibilidade diante o establecemento de hospedería e de hostelería e para que non pasen máis cousas, se pode ser, pero é unha urgencia. Señor alcalde, insisto que por favor que non é unha competencia directamente municipal porque pertenece a AXI, a Axencia de Infraestructuras da Xunta de Galicia, pero sei que se lles transmite esta urxencia que eles que nos van a escoitar. Entonces, bueno, creo que é algo que se debe facer porque xa hai moitos casos, demasiados casos, non? Bueno, despois tamén quería falarlle de pídenos unhas plazas de minusválidos, algo que xa comentei co señor concelleiro de Obras, que na medida do posible, cando se poida, porque ahora mesmo mellor, tal como está o tempo, pois non se pode facer de momento, pero pídenos habilitar unhas plazas de minusválidos en frente a Correos, xusto na baixada que hai unhas escaleiras de baixada, xa falamos onde son, e, bueno, trátase de habilitar ali unha plaza de minusválido, non? De minusválidos. Eu creo que é xusto porque ali non hai, máis adiante non se pode facer pola pendiente que ten a carretera, e, bueno, sea, unha persona que quere ir a Correos ou o que quere facer, pois, creo que é un sitio adecuado para unha plaza e que nunca se puxo ali, non sei por qué. Puxose máis adiante outra, na medida de que poidan facelo, cando se poida, pois, facelo. E tamén o mismo que cando se poida, cando mellor o tempo, pois, repintar as zonas de aparcamento na Penela, que tamén van sin pintura e agora mesmo xa cada un aparca por onde pode. Despois nos pasos de cebra, estes días, bueno, máis que verse non se ve, porque tal como está o tempo, pois non hai visibilidade suficiente no núcleo de Ortigueira. Cando se fixo o alumeado público, fixemos unha inversión desde o Concello, non quedou ben, quedou mal, con pouca visibilidade, ao mellor menos luminarias das que se necesitan ou, en sí non quedou ben. Entonces eu creo que habría que volver a mirar este tema e na medida do posible pois darlle visibilidade ao entorno do casco urbano porque é peligroso en todos os sitios, en todos os pasos de cebra é peligroso porque dámonos conta cando vamos co coche que non vemos que unha persona está a punto de cruzar ou que xa está cruzando, non? Entón, a ver como podemos solucionar eso cando se poida. Despois temos por outro lado en Espasante, na carretera que ven de Ladrida a Espasante, quedara de poñer algunha vionda hacia a zona de Gandareiro, puxose, nunha zona, pero despois hai outra zona que íbase a poñer unha vionda de aceiro hacia o acantilado, non se puxo, e está peligroso, entonces tamén non é un coste elevado, é algo que se pode facer ao mellor directamente dende o Concello, botar ali mirar como se pode facer e se pode facer, facelo porque podemos evitar ao mellor un accidente que non se pode obviar. Despois tamén algo que pensamos é que nos centros sociales agradece moito a prensa e a veces pois veñen periódicos, polo menos o de Galicia cando eu estaba, pois mandaba periódicos en exceso todos os días e despois acababan pois moitos no centro social ou mesmo aquí no Concello, non? E nos centros sociales agradece moito a prensa. Creo que pode ser tamén unha boa forma de que os veciños pois acudan máis un pouco aos centros sociales, non sei se a todos, pero a estes que son un pouco máis activos, pois mirar a forma de levarlles a prensa.
si se fala cos periódicos, co Voz de Galicia ou co Diario de Ferrol, eles mandan periódicos de más, que o mellor, pois, bueno, chegando a unha negociación con eles, non nos facturan, e os veciños das parroquias agradecen moito este tema. Se é posible, pois bueno, mirar de levarlles a prensa a diario, claro, como se poida. Se non é diario, pois, bueno, medida que se poida, non? Despois tamén, o compañeiro tamén me dice que faigamos máis medidas de concienciación sobre o tema do reciclaxe nos contedores. Informar máis, vixiar máis, para que os contenedores que sean de orgánico, que leven residuo orgánico, que non leven residuos de construcción, que os que sean de plástico, amarillos e todo eso, que leven ese tipo de residuo. Intentar, por un lado, facer máis concienciación, máis vigilancia, e se hai que facer algunha sanción en algún momento determinado, que en algún caso tuven que pasar por estes temas, pois tamén hai que facelo, porque se nos meten ladrillos e o césped, estamos pagando o metro cúbico ou a tonelada a 70 euros, pois ao final pagámoslo todos, non? Entón, pois, bueno, por parte do Concello e do Servicio de Recollida de Residuos e a Policía Local e un pouco de concienciación nosa, pois tamén informar, porque ao final de ano son moitos cartos que tiramos. E nada máis. Pois moitas gracias a todos e levantamos a sesión. Moitas gracias. Boa noite.